Que tal, señores e señoras? Moi benvidos ao primeiro Conexión Galicia deste mes de febreiro. Saudamos os que nos seguen en directo pola G2, cando son as 6:30 en punto, xa un chisco máis tarde pola canle principal da Televisión de Galicia. Temos un programa cargado de actualidade, como ven, este mes de febreiro. Falaremos das pensións, desa rectificación do Goberno con respecto ao decreto Ómnibus, tamén da comparecencia que está tendo lugar agora mesmo no Congreso de Óscar Puente, do ministro de Transportes, das últimas novidades de Ábalos, do bloque de investidura, ben, de moitos temas máis. Hoxe, 3 de febreiro, parabéns aos Agnasios, os Brais e os Óscar, o meu marido tamén, que é un santo. Todos eles están de santo. É Óscar Puente. Todos eles están hoxe de santo. Hoxe tamén celebramos o Día Internacional do Abogado. Seguro, cando falemos de Ábalos, teremos que falar do traballo que ten o seu abogado por diante. E hoxe quedan xa só 331 días para rematar este ano 2026. Saudamos os nosos convidados, porque sen eles este programa non tería sentido. Ricardo Colmenero, xornalista del Mundo, como estás? Que tal? Moi ben, moi boas, encantado de estar aquí. Ti non te chamas Brais, nin Óscar. Non teño nada que celebrar hoxe igual. Bueno, o Día do Abogado. Por exemplo, sí, podría ser, pero non son abogado, pero se algún coñecerei. María Jamarno, xornalista del Debate, que tal? Boa tarde, ben. Ben? Ben. Moi ben, benvida. Tamén benvido Iván Gil, xornalista del Periódico, que tal vai a tarde? Moi ben, intenso. Xa te escoitei na rolda de prensa do posterior do Consello de Ministros, que aí estabas. Estamos bregando. Logo falaremos diso. Aida Bau, xornalista de la cadena SER, que tal? Moi ben. Ben? Ti tamén, non? Preparando xa a fin de semana, que tes por diante? Cada fin de semana temos unha sorpresa, así que veremos. Esperemos que xa para ben, polo menos esta vez. A ver se é verdad. Bueno, veña, imos continuar, imos comezar coas pensións con máxima actualidade. A rectificación do Goberno esta mesma mañá separaba xa o decreto Ómnibus. Lembren vostedes que tiña moitas medidas dentro deste decreto e que non contou coa maioría parlamentaria ata en dúas ocasións. A pregunta necesaria: era necesario angustiar os pensionistas unha semana máis? Para min? Ricardo, veña. Perfecto, sí. A ver, a min faime moita gracia esta metodoloxía, non? Pero é habitual, non? De empaquetar as medidas. Lembrame un pouco cando facían as famosas paquetes hipotecarios antes da grande crise inmobiliaria, non? Pero, bueno, estaba cantado, non? Dende o momento en que tiraron o decreto, que teria que trocealo, porque tamén iba a ter moitísimas dificultades para sacalo adiante por mor dos odios que ten. En España non hai unha maioría progresista, o goberno está apoiado por partidos de dereitas como son Junts e o PNV, necesitaba tirar deles. Eu penso que Pedro Sánchez pode convencer a maioría dos seus votantes de case calquera cousa, pode cambiar de opinión, convencerálos igualmente, pero no caso dos votantes de Junts e o PNV, no tema dos desafizamentos, por exemplo, ia telo moi complicado. Fracasou, tivo que trocealo e, bueno, non poderá culpar o Partido Popular de non sacar adiante as pensións en vísperas dunha cita electoral, pero, bueno, boa noticia, por suposto, sería impensable que ao final isto quedara por terra. Sí. Vaya por diante iso, a boa noticia para os pensionistas, que supón prácticamente uns 50 euros de media mensuais, pero era a crónica dunha morte anunciada. Sí, de feito, un déjà vu, non? Xa vimos o ano pasado, pasou o mesmo, non? É certo que este decreto Ómnibus, que sempre se fai ao final de ano, porque sempre quedan moitas cousas pendentes, é certo que se pode facer en varios, pero, bueno, tamén un pouco por economía parlamentaria, eu creo que era unha costume, ou mellor ou peor, pero bueno, eu creo que necesaria a nivel legislativo. Outra cousa é utilizalo para meter cuestións que sabes que os socios non van a apoiar, co caldis, para que non decaia unha medida tan transversal como a cuestión da regularización das pensións, aproveito, non, e meto outras medidas aí que un pouco por detrás, que sei que non me iban sair, e desta forma, sí. De feito, PNV, por un discurso moi duro que teña co tema dos desahucios ou ocupacións, sin que ocupacións que lle chaman eres, o PNV se apoiou este decreto, co cal, bueno, pois fixo unha balanza, entendo que priorizou unhas cousas sobre outras. Pero, bueno, precisamente foi o PNV agora que vendeu o acordo, non, de rebaixar un pouco a cuestión dos desahucios, sacar que non lle afecten os propietarios cunha súa vivenda en alquiler,
pero eso é interesante tamén porque eu creo que o PNV está empezando a facer aí unha especie de mediación con Junts, non? Hai unhas relacións están rotas co goberno, bueno, parece que sai un pouco o rescate tamén do goberno. Lembraba agora Iván que os que votaron na contra foi o Partido Popular, Junts e Vox. Xusto despois desta votación, o presidente do goberno referiuse a isto, pero únicamente culpou o Partido Popular. Escoiten. Lo han vuelto a hacer. Otra vez el Partido Popular toma como rehenes a los jubilados y jubiladas de nuestro país, votando en contra de sus intereses de más de 10 millones de pensionistas. Bueno, o vídeo difundiuse pouco despois desas votacións que aínda dicíamos que presa, pero o certo é que se nos fixamos no reloxo do presidente do goberno marcaba a 1 do mediodía. María Jamardo. Bueno, este vídeo estaba grabado de antes de que se producira este fracaso. O goberno era perfectamente consciente, como foi a finais do ano pasado cando presentou ese decreto ómnibus como un trágala para todo o arco parlamentario que ia a perder a votación, e sabíao perfectamente, aínda así apostou por levalo precisamente o Congreso dos Deputados cunha estrategia que xa é bella en Sánchez no seu manual de resistencia, un win-win no que o presidente do goberno tiña un doble relato. Se polo que fora, casualmente, no último intre, alguén se trabucaba ou cambiaba de opinión, como soe facer el habitualmente, saía adiante ese decreto ómnibus, podería dicir, vedes, aunque teña paus nas rodas todos os días, aunque a legislatura digan que está agotada, nós seguimos traballando por e para a xente. E se non saía adiante, pois xa tiñan preparado o relato, esa culpa ao Partido Popular, a oposición, de deixar tirados, de facer reféns os pensionistas deste país. O certo é que nos últimos días, dende ese fracaso parlamentario, o goberno estáse a dar conta de que esa estructura de argumentario volvíaselle en contra. Entón, se o Partido Popular, se Junts, se Vox estaban dispostos a apoiar ese decreto de subida das pensións e o que non quería sacalas era o Partido Socialista, o goberno de Pedro Sánchez, entón o que estaba facendo reféns era o Partido Socialista, non a oposición. E aí foi onde Sánchez detectou esa falla e agora enmendou, sen autocrítica, iso sí, esa decisión inicial de plantexar o decreto como un totum revolutum para que todos dixeran que sí, amén, cunha estrategia moi dubidosamente democrática, porque o señor Rafael Simancas, cando fallou esa votación precisamente, se preguntaba na súa rede social X, no seu perfil, home, queren que fagamos 40 decretos distintos, como se isto fose unha caixa de bombóns para elixir. Home, que de iso va o parlamentarismo. De elixir que se apoia, que non, plantexar debate e rexeitar algunhas das medidas ou das propostas e apoiar outras. O demais, bueno, pois en cuarentena. Pretendía o goberno desgastar o Partido Popular e saiulle mal, finalmente? A ver, non sei que era o que pretendía o goberno, pero eu creo que tendo en conta que xa temos antecedentes, falábamos de que o ano pasado xa sucedera exactamente a mesma operación, non teño claro ata que punto a estrategia neste caso de Executivo ten sentido. Eu únicamente o podo atribuir, como dicía antes Iván, o que estamos rematando o ano e teñen, digamos, como mínimo excusa, non? De, bueno, que temos moitos temas pendentes, pero eles sabían que as pensións soas sairían, eso sabíano. Agora, si creo que, máis aló de que sexa acertado ou non, que na miña opinión non o é un mecanismo perfectamente democrático, que dicir, non é de dubidosa democracia facelo, o parlamentarismo pois contempla esta opción, non? De feito, vímolo de forma democrática, non saiu adiante, a votación decaeu e agora teñeno que separar. Claro, que pasa? Que para min sí que é certo que non ten moito sentido esta estrategia de comunicación porque o Partido Popular e Junts saíron abertamente. Eu recordo, creo que a Tellado, non sei se foi Nogueras de Junts, hai uns días dicindo se van únicamente as pensións, van sair adiante. Van sair. Entón, claro, ao final, contra ese argumento tan claro, tan directo a xente,
non sei se realmente o Goberno lle compensa facer, digamos, esta escenificación previa, non? Tratando de culpar a dereita. Eu creo que neste caso resbalan. Creo que non é unha estrategia que lles vaya a funcionar. Imos con outro asunto de actualidade, porque arestora e dende as 4 da tarde o ministro de Transportes, Óscar Puente, está comparecendo no Congreso dos Deputados para dar explicación sobre a situación do ferrocarril no noso país, despois deste caos, despois desta crise, despois dos accidentes, das múltiples fallas. Aí están vendo nas súas pantallas xa esa comparecencia de Óscar Puente, estánlle preguntando os diferentes grupos parlamentarios, pero xa esta mañá quentábanse os motores porque houve unha protesta de ferroviarios diante nas portas do Congreso do Ministerio de Transportes, e isto era o que nos dicían as cámaras da TVG. Tenemos convocatoria de huelga a partir del lunes y esperamos que de aquí al lunes nos den otras respuestas más estructurales de inversión, de empleo. Que revise todos los protocolos de seguridad y los actualice. Lo primero es invertir un mayor presupuesto, hacer unas mayores inversiones en mantenimiento ferroviario. Mantemento, protección, unha maior resposta, son peticións que xa levan meses en riba da mesa e son peticións que non estaban sendo escoitadas a todo e agora, non parece? Sí, bueno, dicía a ministra Diana Morán, dicía que o que pasaba co tren que era culpa de Rajoy. Hai que agradecer que non sexa culpa de Franco esta vez, pero bueno. Non, pero, a ver, fora bromas... Fora bromas, algo de verdade... Non, pero algo de verdade sí que hai. A ver, non vai arranxar a situación do ferrocarril, a velocidade que foi crecendo e non se foron adaptando ás circunstancias, pero como imos descubrindo agora a raíz do accidente, o que pasa é que noutros ministerios, cando hai un problema, o que se fai é poñer os medios para arranxalo. Sin embargo, no caso do ferrocarril, ou neste caso do ferrocarril, cando apareceu o problema, apareceron todos os demais. Xusto. Entón multiplicáronse, non? Entón, de repente, pois todas estas inspeccións das que fala o ministro, que estaba todo tan seguindo protocolariamente todo o que había que facer, pois resulta que igual non era tanto porque ahora temos que inspeccionar outra vez, non? E logo, claro, igual esta vía, claro que o tren igual pasaban moitos e igual non tiña que ir tan rápido, provocaba un desgaste que non, pero que agora afecta a todas as demais que tampouco poden ir a esa velocidade. Multiplica esa cousa, entón realmente igual agora, neste momento, neste intre, con estos problemas, con estos retrasos, con estas velocidades, o tren está funcionando igual como verdadeiramente debería, non? Está adaptándose a nova normalidade na que o tren ten que ir a velocidade que ten que ir, polas vías que ten que ir e coas frecuencias que ten que ir. Creo que se suprimíronse algunhas na alta velocidade, penso que os derradeiros tramos para precisamente seguir inspeccionando e seguir mirando, pero penso que imos tardar en recuperar esta normalidade e tamén penso que é unha boa noticia porque se de verdade estábamos tendo un problema de seguridade ferroviaria, pois habrá que arranxalo. É verdade que o ministro herdou unha situación complicada. Penso que o tiña moi difícil para solucionar o que herdou, porque a única solución que había era poñerte na situación, chegar ao ministerio, ver cal era a situación e demostrar que temos moitas máis frecuencias das que deberíamos e os trenes non poden ir a esta velocidade e temos que cambiar prácticamente todo o sistema. Non fixo eso, estamos como estamos agora, adaptándonos a... Está, claro, que ese é o problema, que agora súmanse todos os erros, seguramente eran erros que xa existían a diario, pero que agora estamos coñecendo. Está facendo ben o ministro? Ben, a ver, en que sentido? Eu creo que a nivel comunicativo e explicativo, eu creo que pouco hai que reprochar, non? Eu creo que é o normal o que está facendo, pero desgraciadamente non é o habitual nun político, non? É dar tanto así a cara a nivel de medios de comunicación, comparecencias, etc. Nese punto, ben, que poida ter certa arrogancia, bueno, eso se entra dentro das percepcións subjetivas de cada un. Eu creo que a oposición así o subliña e eu comparto algunhas esas percepcións, pero está facendo ben. Quero dicir, o Ministerio de Transportes é a carteira que move máis orzamento. Bueno, ahora igual con defensa xa casi están aí, non? Cos aumentos de inversión en defensa, pero é a carteira que máis orzamentos move, unha barbaridade,
habería que priorizar máis inversións previamente ou boas, hai un crecemento exponencial, lóxicamente, ca crise económica baixou moito, e o crecemento exponencial non é suficiente, pode ser, pero que se prioriza cando chega un ministro? Priorizo gastar a mitad dos meus orzamentos nas liñas ferroviarias ou a seguridade dos aeroportos? As liñas ferroviarias ou a seguridade das autovías, que moitas autovías tamén necesitan mantemento, arranxos, moitas delas, pois aí temos a P1 ou incluso as que baixan a Andalucía, que tamén teñen o seu. Que priorizamos? Bueno, eu creo que hai que un pouco de equilibrio en todas as cuestións. Mais alá desto, eu creo que hai un problema de fondo agora mesmo, despois do accidente, que é a cuestión da percepción social da seguridade. O sea, o impacto é moi elevado, os maquinistas están na súa lóxica, lexítima reivindicación de que queren seguridade para si, dous compañeiros que morreron en sendos accidentes de tren, e teñen unha legitimidade detrás máis profunda, porque é unha protesta social laboral na que non se piden melloras económicas, melloras de horarios, etc. O sea, están reivindicando o tema da seguridade. Un tema que eu creo que é compartido a nivel social, co cal eu creo que o Goberno, o Ministro de Transportes, sí que debería de ter un pouco máis cuidado nesto, porque a cuestión da seguridade lévanos a un problema casi sistémico detrás do Goberno. Veremos o que pasa en Cataluña. Cataluña sí que a vida diaria da xente estáse vendo moi afectada. A desafección é brutal. Isto pode xerar un problema moi gordo o Goberno. Xa estamos incluso vendo esas primeiras friccións entre o Goberno e o Goberno. Co cal, bueno, políticamente eu creo que ten que priorizar máis esta cuestión. Agora sí, se nos pomos nunha lógica máis económica ou técnica, bueno, eu creo que máis ou menos os números de inversións e de mantemento aí están. Vou á parte máis política, porque agora mesmo está comparecendo, como ben dicíamos, Óscar Puente no Congreso, pero a pasada semana fixo no Senado, e hai unha imaxe que chamou moito a atención. Óscar Puente no banco do Goberno absolutamente só. María, como interpretas que ningún ministro acompañara o titular de Transportes á Cámara Alta? Bueno, aquí xa estamos acostumados, ¿no? Que o Partido Socialista abandone o seu segundo lle convén en distintas leas políticas cando cree que ten que amortizalos ou que non acompañalos cando menos para que non salpique o resto da xestión ou da política. Xa o vimos con Ábalos, aplaudiron todos en pé e despois quedou abandonado, el mismo se queixaba, non? Nunha especie de victimismo sorprendente de estou só, non teño nin secretaria, ninguén está comigo, abandonáronme todos. Bueno, máis aló do teatro e do espectáculo propio de cada personaxe, é certo que o Goberno foi facendo muros de contención cando trataba de estancar a responsabilidade dun ministerio en concreto, neste caso era Transportes, curiosamente é o Ministerio de Transportes, ese que auditou Óscar Puente nada máis chegar, ten un pequeno problema, falaba o meu compañero Ricardo da dificultade do Ministerio, pero el sabía onde chegaba. Tivo a oportunidade de facer unha auditoría e sacar todo o po debaixo das alfombras, e non o fixo. Dixo que estaba todo ben, que a auditoría era positiva e que el non tiña nada que ver coa etapa Ábalos e chimpún. A min pareceme que a análise de comunicación do señor Óscar Puente, un señor que hai un anaquiño está comparecendo no Senado, pero que dicía algo así como: as traxedias permiten medir a capacidade de resposta dunha sociedade, e a nosa ha sido ou ten sido positiva. A da sociedade sí, a do Goberno non. A mí non me importa que Óscar Puente compareza agora 27 veces o día para falar do accidente de Adamuz. Todavía non presentaron as actas das inspeccións de ultrasonidos desa soldadura que fracturou previsiblemente como causa originaria do descarrilamento do Irio e de posterior colisión que provocou, insisto,
46 mortos. E que aquí non podemos esquecer que hai 46 persoas que perderon a vida por unha mala xestión. E que puidemos ter sido calquera de nós, en calquera liña de alta velocidade. Porque se a infraestructura non estaba ben revisada ou suficientemente revisada ou o mantemento era deficiente ou necesario e estamos agora vendo que a reacción inmediata do goberno despois desta traxedia é dicir, vamos a percorrer, por exemplo, poño o meu caso, todas as semanas, collo AVE, Santiago, Madrid. Un traxecto de 3 horas, segundo o billete que ti pagas, o traxecto que te venden e demais. Xa son 4 horas e pico. Por qué? Porque entre Medina del Campo... o outro día 6. Pois mira, engades todavía máis tempo, pero entre Medina del Campo, ademais, é un aviso que teño no meu móvil, porque como usuaria chega te un aviso por SMS para notificarte as incidencias, os retrasos, as cancelacións, todo o que sexa menester. E xa comunicaron dende a saída que entre Zamora e Medina del Campo durante 50 kilómetros íamos circular a 80 kilómetros hora. Un tramo no que a semana antes do accidente eu viaxei casi a 280-290. Entón, de que estamos a falar? A min que me importa, Óscar Puente? As víctimas, os feridos, o resto dos usuarios de Cataluña e do resto de España, porque aquí estamos a falar de Cataluña, pero que son de primeira clase e os demais de segunda. En Cataluña faleceu un dos maquinistas, unha mágoa, pero foi un falecido. E o goberno cesou a 2 responsables políticos. Aquí faleceron 46 e todavía non hai un cese, unha dimisión, unha explicación concreta, insisto, a acta de ultrasonidos desa routura da vía que falta por coñecer todavía non está facilitada e eu, persoalmente, eu como xornalista, teño a pedido a Adif ata en 3 ocasións distintas. E aínda sen E resposta. todavía non dan resposta. Entón, a mí, as comparecencias do señor Puente para dicir que a sociedade é maravillosa, sí, os españois somos maravillosos. E non, merecemos un goberno como que temos. Pois segue comparecendo no Congreso dos Deputados nunha sesión pois realmente tensa, como foi tamén a do Senado. Foron varios os grupos parlamentarios que lle pediron a dimisión, pero chama a atención que tamén foron algúns dos aliados do goberno. Está xa amortizado, Óscar Puente, ou vai resistir? Bueno, eu creo, por suposto, isto é unha opinión persoal, que nestas circunstancias o ministro de Transportes non debe abandonar o seu cargo. Outra cousa é que esperemos uns meses a que remate a investigación e que se poidan saber ben cales son as conclusións, pero agora mesmo eu como cidadá non quero que o ministro de Transportes se vai á súa casa, porque se ten algo que ver nas consecuencias do accidente de Adamuz, quero que este aí, e se non ten nada que ver, creo que non merece marchar. Entón, en ambos casos, creo que de momento ten que manterse onde está. Despois, con respecto ao tema das inspeccións, a ver, é importante tamén deixar claro isto, polo menos o que defende o Executivo e o que defende a DIF e Renfe. O protocolo cumpliuse. O tema é se o protocolo que está agora mesmo, hoxe en día, establecido, é o que temos que aplicar. Pero o protocolo de revisión das vías cumpliuse. E, de feito, agora, efectivamente, na liña Madrid-Barcelona estánse eliminando 2 frecuencias ao día, con todo o que supón para a xente que está todo o día traballando, porque a maior parte da xente que colle esa liña entre semana é para ir a traballar a unha cidade ou a outra, pero estáse facendo iso porque os maquinistas están pedindo en determinados puntos da rede que se revise a rede. En outros países europeos, que habería que pensar que pode ser outra posibilidad, parouse, non sei se outro día dicían, Alemanha 3 meses. Durante 3 meses, que eso é un caos facer eso en España, non? Bueno, se o facemos con certa planificación, o mellor é mellor parar a red ferroviaria con planificación, dándolle tempo a xente para que faga a súa vida e busque alternativas e revisala por completo. Pero creo que é un erro transmitir a xente a sensación de que viaxar en tren é perigoso e de que agora están surdindo moitísimos problemas que antes non existían. Simplemente creo que agora o goberno e a DIF, cousa que entendo, non queren arriscarse a que haxa o mínimo problema máis, o de Rodalíes entrarei despois, porque creo que é unha cousa aparte, despois do de Adamuz. Eu quero recordar que no caso de Angrois, por exemplo, estaba agora recordando que recordo que o responsable na provincia de Ourense mandou un correo electrónico semanas antes avisando dese punto kilométrico. Quero dicir, sempre hai indicacións dos maquinistas. O que pasa que agora o Ministerio de Transportes entendo que o que quere facer é comprobar cada un deses puntos. A mí non me parece mal, pero creo que é un erro dicir que non se cumpriu o protocolo porque sí se cumpriu.
Con respecto ao gasto en mantemento ferroviario, sí que aumentou. O tema é se é suficiente. Claro. Si aumentou moito. Entre o 2012 e o 2018, por tema tamén da crise económica, eran 250 millóns de euros ao ano, e a partir do 2018 pasou a 350 millóns, é máis dun 40%. É moito máis. Que pasa? Que aí hai que ter en conta a liberalización dos trens, que veu despois. E cando temos a Vigo e temos a Irio circulando pola mesma vía, o mellor é que pensar que coa liberalización e co incremento das liñas hai que aumentar o mantemento. Quizáis eso hubo que pensalo antes, non? Antes dun accidente que costou 46 vidas humanas. Claro, pero dicir, cando alguén liberaliza no ano 2020, en 2020, cando alguén dixo vamos a liberalizar o sector, necesitamos máis trens e o servicio público por si mesmo non é capaz de proporcionalo, teñen que entrar outras liñas en competencia, está moi ben. A mí pareceme moi ben a competencia, pareceme moi ben liberalizar o sector, pero claro, a vía, o trazado, a disposición das infraestructuras era a mesma. Quizáis ese incremento de orzamentos non estuvo calculado en función disto, e aumentouse un 40%, pero era preciso un 70%. E os protocolos se me deixa rematar, que estaba falando María, por favor. María, deixamos rematar a Aida. Porque cando ti falas eu non interrumpo cando estás falando. Pero non falo 10 minutos seguidos. Bueno, ás veces sí. O que dicía era que ata o 2018 eran 250 e pasou nun ano a 350. É unha inversión grande, un cambio grande. Habería que analizarse así. E despois, por rematar, que non quero falar 10 minutos... Non falades 10 minutos, que os tempos os levo, non hai problema. Gracias, María. Xa sei, ademais, que me vas parar, se crees que moito, eu xa sei. A mí sí me importa que o ministro de Transportes compareza. A mí sí me parece relevante. E ademais, non só compareceu no Senado ou no Congreso, compareceu en medios que non son afíns e contestou a todas as preguntas que se lle quixeron facer. E a mí sí me parece que nun momento como este, evidentemente ninguén vai devolver as 46 víctimas, pero que o ministro de Transportes compareza creo que sí moi importante. Imos ver se esas horas de comparecencia do ministro son suficientes, porque hai que lembrar que o Adif xa lle contradiciu ata en 4 ocasións, pero bueno, coido que seguiremos falando do asunto ferroviario durante prácticamente todo o ano, posiblemente. Imos con outro caso, o caso Ábalos. Deixa acta de deputado, isto provoca pois unha consecuencia xudicial, obviamente, xurídica, pero tamén consecuencias políticas. Foi un xiro que non vimos vir, polo menos no meu caso, non o vimos vir, e di que para cobrar a súa xubilación. Hai algo máis detrás desta operación, Ricardo? Non teño ninguna proba e ninguna dúbida de que, por suposto, hai algo detrás. Sí, a situación era, evidentemente, de Ábalos era moi complicada xudicialmente. Todos, bueno, non todos, pero prácticamente sabemos moito do que fixo, que debido ás súas circunstancias ia pasar algún tempo en prisión con todo o que trae detrás e o que está por descubrir. Sí. E que a única posibilidade pois pasa pois levándote un pouco mellor de como marchaches co goberno, non? Esa, recordaba María fai un intre a posta en escena o famoso no tengo a nadie, que decía, evidentemente non tes a ninguén nas túas circunstancias despois de todo o que fixeches, por suposto, en política non é sinxelo ter amigos cando veñen mal dadas. Claro. De todos os xeitos, este cambio, as súas circunstancias económicas, o seu entorno tamén, que moitas veces, sobre todo xa o vimos no caso de Bárcenas no Partido Popular, telo máis ou menos coidado tamén pode axudar algún tipo de acordo. Non penso que este goberno dure para tanto como para falar de indultos e que agora sexa unha moeda que poida ofrecer na man Pedro Sánchez, pero sí, insisto, non teño ninguna proba e ninguna dúbida en que hai un acordo Ábalos goberno para que haxa agora nas próximas declaracións e nos próximos suizos, que non serán poucos, un trato máis cariñoso, imos decir, ou no que determinadas persoas acaben esculpadas ou non aparezan, ou como mínimo todo material ou certo material que poderías usar, por exemplo, coa Fiscalía, que está en mans do goberno agora de suavizar
a túa condena, pois que non o utilices ou non sexa necesario utilizalo. De feito, ao fío disto, o líder da oposición mesmo, Núñez Feijóo, pois deu por válidas esas informacións que apuntaban a que renunciaba a súa acta para que o PSOE, como favor, lle pagara a súa defensa. Poderíamos estar entón ante un pacto de silencio, de non agresión? Pois veremos, o que sí que parece, digo como Ricardo, non teño probas, pero tampouco dúbidas, o que sí que parece un pacto de non agresión, a lo menos co señor Santos Cerdán, non? Se alguén beneficia, eu creo que o señor Santos Cerdán, que ahora mesmo está fora, non pola causa das mascarillas, que parece que a sigue levando o Supremo, pero sí a causa que comparten, que vai á Audiencia Nacional. Parece que todo se retrasará aí, co cal, bueno, pois máis marxen para estar en liberdade para o señor Santos Cerdán, e a audiencia, pois, bueno, pois ten os tempos que ten, non? Todavía estamos vendo agora púnica, non? Unha década, 10 anos, algo máis, que se pecha a instrucción e empezase a xulgar. Bueno, eu creo que esa é un pouco a intención, porque senón no seu día este movimento xa puido facer incluso o señor Ábalos, tuvo problemas co seu abogado, que yo recomendaba, e non o quiso facer, tuvo problemas, o mismo feito da Vistilla, non, para entrar en prisión, se houvese feito antes, seguramente a causa estaría na audiencia, co cal, non sei se entraría en prisión ou non, pero retrasaríase tamén. Co cal non é algo que se lle pasase na cabeza ata o de agora, máis ben o contrario era o que el quería, de feito reportoulle moitos enfrentamentos, por eso hasta o feito de ter que prescindir do seu abogado. Co cal este cambio agora, se é por xubilarse, porque non ten cartos para o economato, bueno, pois non encaixa demasiado. A nivel político, si é certo, non sei se o goberno tanto lle ten que agradecer por isto, si é certo que o goberno, pois sí, recupera un voto, todos os votos contan, que con esta aritmética que temos, pero o que para encaixar o puzzle este voto máis menos non era necesario. O puzzle necesario pois son socios como o Jus, que teñen 7 votos, e ben é certo que agora que a abstención sería suficiente, pero bueno, estaban as mermas. Falaba de feito Iván, claro, de que chama a atención que sexa agora, porque este caso, que leva o Supremo, o caso das máscaras, podería ter pasado a Audiencia Nacional. Bueno, sí, podría ter pasado, pero tampouco o escenario estaba tan claro que fose a alongarse ou a prolongarse no tempo ou que non se decretase esa prisión provisional, porque a Fiscalía ten un criterio, foi a que impulsou a anticorrupción, que é a que lidera as pesquisas desde o punto de vista, digamos, técnico-xurídico deste asunto, a mesma, é dicir, a anticorrupción non varía o xefe, que é Alejandro Luzón, e, polo tanto, o criterio tampouco tiña por que variar na recomendación de privación provisional de liberdade como medida cautelar para asegurar a presencia tanto de Ábalos como de Coldo no futuro xuizo. Sabemos que o caso PSOE ten moitas derivadas neste intre, e agora só queda esta das mascarillas no Tribunal Supremo, porque a perda de condición de aforado de Ábalos fai que efectivamente todos pasen a Audiencia Nacional como tribunal competente, ademais súmase a outras causas que xa estaban ali xudicializadas como hidrocarburos ou como a presunta financiación ilegal do Partido Socialista, que tamén estaba na Audiencia Nacional. É unha máis das derivadas que é a que afecta agora os contratos de obra pública amañada presuntamente a cambio de mordidas irregulares, nas que poderíamos estar falando tamén de onde remataron eses cartos de incremento de orzamentos de Adife, de transportes, para determinadas acometidas que teñen baixas temerarias, incluso segundo os pregos técnicos que estamos a consultar agora despois do accidente de Adamuz. Hai moita luz que engadir a todo este asunto, non, das inversións e dos datos macro. Pero, dende logo, o que é certo é unha derivada que non se ten revisado neste caso,
é que Ábalos ten a un fillo investigado patrimonialmente, a Víctor. O seu fillo Víctor está tamén considerado como un certo testaferro desas operacións no estranxeiro das que se acusa a Ábalos que pudo levar dinero fora das nosas fronteiras e, polo tanto, quizáis tamén parte dese pacto ou dese acordo de non agresión teña ou pase porque non sexa formalmente imputado o seu fillo, o que se é imputado non pase pola prisión provisional ou que as condeas ou as penas solicitadas para Víctor sexan menores que as que ten agora mesmo na testa o seu pai, que non son moco de pavo porque estamos falando de casi 24 anos de prisión nunha sola das causas, das Así derivadas. que esta acción de Ábalos, este xiro inesperado, podería beneficiar o Partido Socialista dun xeito aritmético da aritmética parlamentaria, podería beneficiar a Santos Cerdán, podería beneficiar o seu fillo, xogada maestra, non? Sí, bueno, isto que me confirmen, pero entendo que facendo isto perde a súa condición de aforado, porque xa non ten un escaño. Por iso outro caso pasa a Audiencia Nacional. Bueno, dende logo, sabes o que pasa, María, que eu hai tempo xa que teño a Ábalos como unha persoa que vai por libre por completo. Probablemente este tendo conversas por detrás, seguro que sí, pero non sei ata que punto agora mesmo o Executivo quere mancharse, sobre todo tendo en conta que a lealtade en política é hoxe, pero mañá xa veremos. Entón, se dentro de 6 meses se de amosa ou se pode Ábalos públicamente ten material para poder facerlle un chantaxe ao goberno dicindo te acordas cando falamos de que me xubilaba e tal, e agora vou no sacar. A min pareceme que ata aí o Executivo agora, tendo en conta todo o que saiu xa, non se vai arriscar. Si estou máis na tese de Iván de que o mellor hai conversas con Santos Cerdán, dende logo. Vamos, eso non teño probas, pero tampouco dúbidas. Con respecto á aritmética parlamentaria é bastante interesante, porque dicíamos, estamos nas mesmas. Bueno, estamos nas mesmas, tampouco. Quero dicir que Junts vote sí ou se absteña non é exactamente o mesmo, porque unha abstención é máis barata, non? Ao final, hai que negociala, pero digamos que pode ser máis fácil que se absteña. Pero de todos os xeitos tampouco nunca votou, non? En contra do Partido Socialista, é dicir, sempre ese voto estaba garantizado. En cuestións moi menores, sí. Na cuestión de Venezuela, por exemplo, unha PNL, pero sí. Home, sí que a imaxe dun goberno sacando adiante as leis co voto de alguén que está preso, home, estamos bastante acostumados a ver cousas raras neste país. Non tiña dereito a voto. Claro, entón, claro, estaba complicado. Claro. E logo, no medio de todo isto, non sei se querías finalizar, quería apuntar que tamén o xuíz da Audiencia Nacional pois apuntou outro día que o informe patrimonial de Santos Cerdán, que fora secretario de organización do Partido Socialista, pois que está tamén ao caer. Golpe definitivo para Cerdán? Quen me quere contestar? É que Cerdán. Bueno, probablemente, é dicir, hai moitas cousas que aclarar. Hoxe sabemos que hai outro socio principal de Santos Cerdán en todo este entramado presuntamente conformado como unha organización criminal, non porque o diga eu, senón porque din varios autos tanto do Supremo como da Audiencia Nacional durante estas pesquisas e esta fase de instrucción, que é a que está chamada a investigar a todos aqueles que teñan unha sombra de dúbida ou de sospeita sobre a súa actuación dende cargos públicos. Non o esquezamos, porque isto non é unha cuestión que afecte a actividade privada destes políticos, senón que é dentro dos seus cargos e no exercicio dos mesmos. En algunhas ocasións din os magistrados prevaléndose dos mesmos para ter tratos de favor con certas empresas afíns ou aquelas que viñan con prebendas ou con presuntos pagos de comisións por adxudicación de obra pública. Aí é onde está Santos Cerdán, aí é onde está o foco posto en Servinavar, aí onde hai varias empresas e varios empresarios que xa están no punto de mira da Audiencia Nacional. Efectivamente, hai un previo, hai unha serie de informacións, de indicios moi preliminares para levar a Santos Cerdán precisamente a prisión provisional, non esquezamos que estivo casi 6 meses,
por orden do magistrado Leopoldo Puente, e que despois, unha vez recabadas todas as probas que consideraba que podían perderse se el continuaba en liberdade, pois decidiu que tiña finalizado ese obxeto da privación de libertad e, polo tanto, puxo en liberdade. Pero a min distinguir a Ábalos de Cerdán ou distinguir a Ábalos de Coldo, que xa vemos que foi contratado por unha das empresas adxudicatarias na UTE de Adamuz, por exemplo, ou que o seu xefe directo nesa empresa, o responsable de desarrollo, foi o que firmou o prego de adxudicación de esa licitación de mellora do tramo Córdoba-Guadálmez, ou que a súa muller fora contratada, no caso de Coldo, ou exmuller, por unha das canteiras, das empresas que xestionaba as canteiras de balasto, que agora temos visto que non tiña a certificación precisa para servir ese material. É dicir, hai moitas cousas que agora, por mor deste accidente, la mágoa que sea por unha traxedia deste calado, insisto, 46 mortos. Imos sabendo. Vamos coñecendo. Quero que prechemos a clave xudicial xa, pero non sen antes falar tamén das últimas declaracións de Antonio Hernando, actual secretario de Estado, e tamén Santos Cerdán, que onte compareceron ante o xuíz e admitiron que se reuniran coa coñecida como fontaneira do Partido Socialista, con Leire Díez, e que, bueno, pois que compartiron información sobre Sánchez e a súa familia. Aseguran tamén que non informaron ao presidente do goberno desa reunión, pero entón, quen os enviou a esa cita e con que motivo? Aida. Bueno, habería que saber como se puxeron en contacto con eles. A ver, independentemente de que o presidente do goberno poida sabelo ou non, dubido que sexa o presidente do goberno que te avisa de que vayas a unha cita con Leire Díez, non? Ainda que, como dicían os compañeros, cousas veredes, non sabes nunca, pero bueno, de entrada parece raro. Para min a clave con Leire Díez sempre está en saber ata que punto ela tiña certa autonomía para moverse, estaba dentro dun entramado que pouco a pouco se vai vendo que existía, non? E ata que punto salpica o resto do partido. Eu creo que agora mesmo, polo menos polo que vimos ata de agora, non? Claro que era unha persoa que estaba dentro tanto da sede como en contacto con algúns cargos, pero habería que saber cantos habían eses cargos e cantos había a cúpula do partido, porque unha cousa é que ti teñas a unha recadeira, unha persoa, en fin, recadeira creo que se lle queda curto, non? Pero unha persoa que se encarga de facer trámites por ti, e outra cousa é que o conxunto da formación política teña coñecemento de que esa persoa está a facer o que está a facer e ata onde chegan as súas actividades, non? Entón, para mí, sigue aí, digamos, a clave do tema Leire Díez. Era algo reducido o círculo que sabemos que tiña ou había máis? Polo momento non hai probas, xa o veremos. Iván? Sí, home, movémonos todo o rato no terreo das suposicións. Das conxecturas, claro, sí. Son diferentes relatos, lóxicamente, en que conversen todos o que ti dicías, non? O sea, todos esa reunión que, bueno, tamén estaba o dir con do PSOE, o número 2 de Cerdán, etc., e que todos confirman, non? Que estiveron aí. Eu, polo contexto no que se produxo os días que temos que recordar que foron aqueles famosos 5 días de reflexión do presidente do goberno, non? Pechao en Moncloa, no que non tiña nin contacto co seu xefe de gabinete, co cal, home, que soupese desta reunión sería curioso. Tamén hai que calibrar as sensacións que había en Ferraz nese momento, non? Quero decir, que si o Loufer, que si etcétera, eu creo que tamén era un momento idóneo para escoitar este tipo de relatos que lles vendía ou que lles traía Leire Díaz. Que tiña relación con Santos Cerdán? Seguro. Que foi Santos Cerdán que máis ou menos pediu a Moncloa sentaivos polo menos a escoitar isto de primeira man e xa vos cotexades ou tal. Bueno, pois sí, mandaron o número 2 do xefe de gabinete e tal, según ele estuvo 20 minutos, escoitou unha e tal. De aí que todo se acabe nesto, polo menos o que son os vasos comunicantes neste asunto de Leire Díaz, Ferraz, Moncloa, eu creo que sí. Veremos hasta que punto tiña o señor Santos Cerdán era coñecedor ou incluso, quen sabe, impulsor de certas historias. Ricardo? Sí, a ver, o feito de sabelo a cúpula do PSOE, unha vez, a ver, entendo que non vais presentar a Leire Díez nunha ejecutiva e que explique a todos o que está a facer por aí, non? É dicir, o coñecemento da cúpula redúcese ou podería reducirse simplemente a Santos Cerdán.
Ahora que Santos Cerdán teña que chamar a Hernando para que Moncloa subera, vendo a relación persoal que tiña Santos Cerdán con Sánchez, bastaballe con chamalo por teléfono. É verdade que as circunstancias son moi importantes, como comentabas, polo feito de que estaban falando do día de reflexión, segundo declararon eles mesmos, era para falar das saunas, do problema da súa muller, pero sobre todo o que máis me chama a atención é o medo a queimarse, o medo a aparecer simplemente coñecendo que ese era o tema a tratar. É dicir, penso que houve un esforzo na declaración en que quedara claro que Pedro Sánchez non sabía que estábamos a falar del e dos seus problemas na sede do PSOE, nunha sala de reunións da sede do Partido Socialista. Que pregunto eu, se ti escoitas que están a falar de problemas que ten un amigo teu, non informas o teu amigo? É moi importante que quede claro, que lle quedara claro así, de que é verdade que estábamos a falar dos problemas de Pedro Sánchez, do sogro e da súa muller, pero que quede claro que non llo comentamos. Curioso. A min é que a cousa que máis me chamou a atención por enriba de estas reunións que xa eran coñecidas, porque a propia Leire Díez apuntou as mesmas na súa declaración como diputada, e o empresario Javier Pérez Dolcet, que acompañaba todos os encontros, tamén xa o dixeran diante do xuíz Zamarriego. O que me chama a atención é que nin Hernando nin Cerdán negasen a maior de ter estado presentes neses encontros, nin de falar con ela. No caso de Hernando, como a memoria selectiva, el era testigo, a única forma de non mentir e non dicir nada, pois preferiu non recordar o tratado ao longo desas conversas que duraron, segundo el informou o xuíz Zamarriego, 20 minutos. Si lembrou a señora Leire Díez que falaron da Policía Patriótica, é dicir, dunha serie de actuacións do comisario José Manuel Villarejo para investigar esas saunas en propiedade do suegro de Pedro Sánchez, a raíz duns audios que ela dixo ter no seu poder e que ofreceu o Partido Socialista a través de Hernando, Santos Cerdán, Ion Antolín, o número 2 de Santos Cerdán, ela mesma presente. Santos Cerdán explicou que non tiñan interese esas grabacións. A min sorpréndeme tamén bastante, fagome a pregunta como xornalista, porque xa as coñecían, e o seu contido, polo tanto, non era novidade, ou porque coñecéndoas ou non coñecéndoas do todo, non tiñan temor a que iso poidera ser empregado, ou sí, porque naquel intre no que o presidente do goberno estaba nos seus 5 días de reflexión tras a imputación de Begoña Gómez, da súa muller, judicialmente falando, foi cando se produxo un destes encontros, tal e como confirmaba o propio Cerdán. A min sorpréndeme que se o secretario de organización, a un xefe adxunto ou director adxunto de presidencia, man dereita e persoa de confianza de Óscar López naquel intre, o señor Hernando, lle chega unha información sensible do presidente do goberno nun intre de tanta debilidade, non lle digan cando menos temos isto aquí, isto chegou co cal o silencio, en certo modo, o silencio previo dos testigos, eu creo que perxudica máis que beneficia a figura de Pedro Sánchez. Hai que dar por feito que estamos a falar do presidente do goberno que manexa moitísima máis información que unha persoa normal, que ten moitísimos asesores, que non o vas a pillar por ningún lado e que vai ir moi por diante. Pero eu non digo que poda acreditarse que Pedro Sánchez o soubo ou non. Eu digo que a min pareceme que o relato de non lle dixemos nada, mantivemos isto estanco. A min resulta curioso. Quero dicir que... Cando el manexa como manexa o partido. El manexa moitísima información. Entón, en ese momento que tomo 5 días de reflexión e públicamente estou a falar de que, bueno, os suíces, a ultradereita, a miña muller pobriña e todo... Vale. Entón, eses 5 días o que hai que facer é un traballo de campo intenso de canto vai sair, canto saben, ata onde vai chegar. E unha vez que acotamos, mira, tes que reunirte con Leire, ten que ir todo o mundo a falar con Leire porque era quen estaba movéndose, e agora que acotamos ata onde sabemos, veña,
agora podo seguir. Agora podemos. Totalmente de acordo. Rematamos coa parte xudicial, pero quedamos con Ábalos, porque falábamos antes de que modifica a aritmética parlamentaria, únicamente se precisa xa a abstención de Junts, estamos un pouco máis preto dos presupostos, estamos no mes de febreiro, lembramos que o Goberno comprometeuse a presentalos no primeiro trimestre do ano, e así o dixo hoxe a voceira do Goberno. Presupuestos, bueno, como les hemos dicho, a lo largo del primer trimestre se están ultimando los trabajos para cumplir con ese compromiso de presentar estas cuentas, pero es importante también que vemos martes a martes cómo se da respuesta a los diferentes desafíos, como por ejemplo revalorizar las pensiones. Bueno, pois tic-tac, porque estamos xa no primeiro trimestre do ano, presupostos sí, Aida, presupostos non, imos seguir tirando. Dame moito medo dicir que sí, porque claro, a ver, o Goberno con respecto aos presupostos ten un problema, porque leva arrastrando moitos meses o compromiso de que polo menos os vai a presentar. É certo que eso foi un compromiso que nunca negaron, pero cada vez faise, creo que recordo que en Nadal estábamos aquí, Tima e eu, dicindo presupostos sí, antes de que acabe o ano, entón, bueno, é certo que para que remate o primeiro trimestre do ano quedan 2 meses. O mellor, a ver, sí que me chama a atención que a portavoz do Goberno o diga de forma tan clara no primeiro trimestre. Entendo que teñen unha planificación de cando poden presentalos. Outra cousa é que saian adiante, que aí é moi complicado, pero presentalos teñen que poder. Se eles din que no primeiro trimestre presentaranos, pois haberá que pensar que en 2 meses teñen tempo. Outra cousa que suceda. Viste como se fixen a galego, non? Sí, pero non, pero sí, pero non. Galega. Iván, ti estiveche nesa sala hoxe, de preto como se escoitaba? Sonaba crible ou non? De tanto repetilo, eu creo que, ainda que non sexa todo crible que sexa, eu creo que de repetir as cousas tú acabalas querendo así, non? Co cal, bueno, eu creo que nesto teñen bastante calle para dar sensacións que ao mellor non teñen interiorizadas. Pero, bueno, eu sí creo que estamos moito máis preto do que estábamos en Nadal, por exemplo, polo menos con outros socios, como Esquerra, PNV, etc. O que pasa que a peza do puzzle sempre a de Junts, non? Claro. Sí que é certo que o Goberno está intentando complacer sempre a Junts, máis que o resto dos socios, viuxeuse ca cuestión do decreto, que, bueno, ao final a manta dá para o que dá, e cando tapas a cabeza, pois dixas os pesos descobertos, e así saiu Podemos, non? A primeira de cambio, a cuestionar ese recorte, non? No escudo social. Veremos se estas plegarias ou estas mostras de boa vontade chegan a Waterloo. Tamén eu creo que o Goberno no que está pensando, e iso é algo que está aí un pouco no ambiente, que cada vez se comenta, les comentan máis, que a volta de Puigdemont, non? Veremos cando, seguramente un pouco máis tarde do que preveían, non en ese primeiro trimestre, que nun principio parecía que iba a coincidir. Bueno, que esa normalización, entre comillas, ou ese regreso do líder do partido a Cataluña poida recompor ou acercar posicións ou polo menos que cambie esa situación de ruptura, veremos. Eu creo que aquí o PNV tamén, como comentaba antes, ten un papel importante de mediación. Eu creo que o PNV tampouco aposta máis pola estabilidade e interesalle alargar a legislatura, máis que nada porque tamén teñen asendados compromisos no tempo, dentro de 2 meses, comisión permanente para cesión de X competencias, etc. Claro, creo que tamén lles interesa botar unha mão nese sentido. Bueno, veremos. Ricardo, ti que ves? Houve un momento que parecía máis inminente, por iso que faz máis horas ali, Iván, antes de rematar o ano, algunha rolda de prensa de Pilar Regueira parecía moitísimo máis inminente, era como que estaban a piques, era unha cousa como que xa... Agora vexo unha patada a seguir en términos de rugby, verdad? Bueno, agora collo un trimestre, entón non me apuredes tanto, bueno, teño ao longo do primeiro trimestre non pasa nada. O que pasa é que, claro, no caso na maioría das medidas, cando chegas a acordos a hora de presentar uns presupostos, pois, bueno, determinadas medidas, xa esos desafiuzamentos, un traslado de competencias, o que sexa para contentar, para que todos os socios teñan algo que vender. Pero no caso de Junts, só tes que agradar a unha soa persoa, que é a Puigdemont. Tes que
intentar arranxalo para traer a Puigdemont e xa tes amarrada a Junts. É unha cousa que é verdade que o goberno chega onde chega, ten que convencer a Puigdemont de que eu chego onde chego, e a partir de aí, algo que ten moi claro Junts é que co Partido Popular, e incluso co Partido Popular e con Vox, ia telo moitísimo máis complicado, o sea, non lle convén chegar a eleccións de ninguna maneira. Puigdemont de volta en Cataluña, as competencias de inmigración para os cataláns, os aeroportos para o País Vasco. Serán esas concesións suficientes para chegar a un bo porto nos presupostos? Non o sei, pero dende logo o goberno ten a obriga de presentalos. A min aos pactos post-apoio aos orzamentos é outra lectura. Estamos aí instalados. É que non presentaron durante 7 anos. Claro. E hai que repetilo. O goberno todos os días. O goberno actual está fora da Constitución. 7 anos sen cumplir o mandato constitucional de presentar orzamentos. A súa obriga é presentalos. Se non saen aprobados, saen rexeitados. Iso é a democracia e o parlamentarismo que falábamos antes. O decreto ómnibus non é moi democrático, é un método reconhecido, e se sai rexeitado, ese é o exercicio de parlamentarismo. Nos orzamentos tamén. E non presentaron orzamentos durante 7 anos. E que a min pareceme fundamental repetir isto. Non lles dá a gana de presentalos. Están fora da Constitución. Sánchez, cando Rajoy non presentou o goberno de Rajoy orzamentos, dixo, se non é capaz de sacar adiante ou de presentar uns orzamentos, ten que convocar eleccións, e que non aplica para Pedro Sánchez. Ou era o Pedro Sánchez opositor, e agora como é o Pedro Sánchez presidente, sen apoios suficientes na legislatura, cambia o modelo. E todos os que defenden, bueno, non pasa nada, pasaron cousas, e que bueno, e que os pactos con Junts, que si este pide non sei canto, que non hai que pedir nada, e que para que o goberno presente orzamentos non necesita a ninguén. E esa é a súa obriga. E despois xa pactará, xa negociará, xa verá se ten que volver a presentalos con emendas, se ten que contentar ou non, pero a súa obriga como goberno elixido despois dunhas eleccións do 23 de xullo, con apoios ou sen apoios pola mínima rota a legislatura, é presentalos. E isto hai que repetilo todos os días. Quédanos un último tema e 4 minutos. Ai, Dios mío. Pero hai que falar disto, porque son as eleccións en Aragón este domingo. Pois as sondaxes, as últimas, as enquisas, pois varapau para o Partido Socialista, victoria do Partido Popular e unha forte subida, unha crecente subida tamén de Vox. Estamos ante un escenario similar ao de Extremadura, Aida? Sí. Sen dúbida. Veremos canto acertan os sondeos e canto non, pero dende logo que din os números é que vai ser un Extremadura 2.0. Eu creo que aquí ten que facer unha reflexión grande o Partido Socialista, porque son as primeiras eleccións, e non digo mal, deste ciclo electoral nos que temos unha candidata que é exministra e exportavoz do goberno. Sí. E se os sondeos acertan, exponse a ter o peor resultado histórico en Aragón para os Partido Socialista. Igual que digo que o PSOE ten que facer unha reflexión, porque xa vimos que en Extremadura tamén están lle comendo moito terreo, aínda que creo que non son exactamente as mesmas... en fin, non son as mesmas causas. Sí creo que ten que facer tamén unha reflexión do Partido Popular. Eu creo que Azcón adelantou eleccións por primeira vez na historia de Aragón para facer máis forte a Vox. Se os sondeos encaixan, que o mellor chegamos ao domingo e hai sorpresa, pero se non hai sorpresa, non remato de saber que é o que gaña o Partido Popular convocando eleccións para que a ultradereita duplique forza, prácticamente duplique, igual que en Extremadura, e que eles, que o que querían era precisamente non depender da ultradereita, lle den máis forza a eles, porque Azcón, según os sondeos, ten como moito un escaño ou 2 máis, non máis que iso. E non chega nin de lonxe a maioría absoluta. Hai municipios, ollo, nos que Vox atopase xa na segunda praza e por debaixo o Partido Socialista, Iván. Incluso en Zaragoza empate técnico parece, non? Na capital, onde máis escaños se reparten. Sí, eu creo como Aida, non? Tamén máis alá do resultado o PSOE, Pedro Sánchez en particular, ten aquí un plebiscito interno tamén. A súa aposta de ministras candidatas e ministros que vayan de secretarios xerais ás federacións e del. Co cal, bueno, pois aquí tamén se vai por aproba ese intento tamén de control das federacións pola súa parte. É chamativo tamén que a candidata de feito está facendo unha campaña potenciando un perfil completamente alonxado do goberno, non?
COCAL... sen as siglas do PSOE... Exactamente, ese contraste, a verdad que é chamativo, non? Unha campaña máis de proximidade. COCAL, bueno, hai dúas eleccións o domingo. Ricardo. Sí, non sei se o PP lle preocupa máis a subida de Vox ou o Partido Socialista ou rematar de terceira forza. Non sei quen sai perdendo máis nesta situación. De todos os xeitos, eu estou especialmente emocionado polo que falamos meus compañeros do Mundo pola desaparición de Zapatero. Despois de 4 anos, con todo o que está a sair de consulta, do rescate, do seu papel en Venezuela, penso que queda... Primeira vez que non está. Moito por saber, e de súpeto desaparece. Estou nervioso por si aparece a última hora, pero xa non sei se é peor para a súa imaxe aparecer e que alguén se lle ocurra buchalo e dicirlle algo, ou que haxa unha especie de arropamento de todo o socialismo de tranquilo, non che pasa nada, tranquilo, como facían con Sánchez, e logo pasou de todo, non? María, veña, 30 segundiños, porfa. Sempre queda o merchandising de Free Zapatero como Free Begoña, non? No meeting aquel famoso. Isto é o que ten os socialistas que non se enteran de que vai a vaina. O pasou xa en Extremadura, vaise confirmar agora en Aragón e seguirá reeditándose. O que alimenta a extrema dereita é o Partido Socialista. E Vox crece cos escanos que perde o Partido Socialista, que abandonou as clases baixas, que abandonou os traballadores, que abandonou o campo e que abandonou a todos aqueles que tradicionalmente eran cinturóns obreiros e, polo tanto, votantes de esquerda. E mentras non se dean conta disto, están perdidos. Veremos que pasa o domingo. Poderán seguiro aquí nun especial na Televisión de Galicia, na canle principal da súa televisión, da televisión de todos os galegos. Moitas grazas, Ricardo, moitas grazas, María, moitas grazas, Iván, moitas grazas, Aida, e moitísimas grazas a todos vostedes por estar ao outro lado, porque sin vostedes isto non é posible, xa saben. Isto é Conexión Galicia, son María Cheda e vémonos todos os martes.